O atletismo Barbanza segue sumando éxitos. Sofía Paz volveu a facer historia ao bater en Vigo o récord galego sub-16 dos 100 metros lisos, unha marca que xa estaba no seu poder. Con tan só 15 anos, Sofía Paz continúa demostrando que é unha das grandes promesas do atletismo galego. No Gran Premio Cidade de Vigo impúxose na súa semifinal dos 100 metros lisos cun tempo de 12,7 segundos, rebaixando en 8 centésimas o récord galego que ela mesma establecera anteriormente. Xa na final absoluta, a atleta cruzou a meta na segunda posición cun rexistro de 12,16 segundos, confirmando o excelente momento de forma co que afronta a tempada. Con esta nova marca, Sofía Paz acumula xa 9 récords de Galicia batidos este ano entre os 60 metros lisos en pista coberta e os 100 metros lisos ao aire libre. Tamén destacou Eloi Vázquez, que gañou a súa semifinal dos 100 metros lisos cunha marca persoal de 10,81 segundos, o mellor rexistro galego sub-20 da tempada. Na mesma cita, Hugo San Pedro foi quinto nos 400 metros lisos e Lorena Saborido acabou sétima na proba feminina. Nos concursos, Sara Camaño logrou a vitoria no lanzamento de peso sub-18, acompañada no podio por Elina Sanlés, segunda, e Aldara Pedroso, terceira. As categorías de base tamén volveron deixar unha ampla representación do atletismo Barbanza nos podios vigueses, con triunfos de Enzo García, Jimena Vázquez, Adriana Peleiro e Gael García, entre outros destacados resultados. Un balance que confirma o gran momento que atravesa o atletismo Barbanza, con marcas históricas, numerosas vitorias e unha canteira que continúa ofrecendo excelentes resultados competición tras competición.